Dado o estado de deterioro en que se atopan os pantaláns de Portosín, o Concello solicitou a súa sustitución, actuación que suporá un investimento por parte de Portos de Galicia de 200.000 euros. A reunión que tuvemos con Portos de Galicia, dixémolle que, que era mellor cambiálos porque arreglábase unha cousa, pero estropeábase outra, e a verdad que pensaba que ia tirar os cartos, non? Entón, aí Portos de Galicia empezou a traballar no tema e considero que efectivamente tiña razón, que había que cambiálos todos, e vamos a facer unha inversión en Portosín no cambio de pantaláns para que os mariscadores que os utilizan podan traballar cómodamente en mellores condicións. Pois vamos a facer unha inversión de 200.000 euros, en este caso vai nos a facer Portos de Galicia. Eso con respecto a Portosín. En Portosín tamén estamos, xa que falamos da zona portuaria, estamos tamén traballando con a cofradía máis con portos para cerrar tamén o Peirao, e aí vamos a querer tamén plazas de aparcamiento vinculadas tamén á zona hostelera, e pois a inversión que vamos a facer ali son, se me falaban outro día, sobre 60.000 euros, que é o cierre do puerto máis pintar todas as zonas de aparcamiento. Polo que respecta ao Peirao do propio núcleo sonense, procederase á reordenación das dársenas, destinando a interior a sétima lista e pasando as embarcacións de terceira a exterior, o que obrigará a dotala de novos pantaláns. É unha inversión de máis de 400 e pico mil euros, que son os pantaláns de aquí de Porto do Son. Estes pantaláns queremos ordenar a dársena tanto interior como exterior. Queremos deixar a interior máis para a sétima lista, para recreo, aunque un barco vai a estar ali de pesca tamén, pero pasar tamén o que é a terceira lista para a dársena exterior, non? E iso conleva a facer uns pantaláns pois ao final do Peirao, na dársena exterior. Esta actuación enmárcase no proxecto de reforma integral da fachada marítima, no que traballa xa o Concello.